Comezaña chama a negociación conxunta cos sindicatos da mesa sectorial no segundo día de folga indefinida convocada pola Confederación Estatal de Sindicatos Médicos en Galicia. Este 12 de abril celebrase o Día da Atención Primaria e Galicia viviu unha como a segunda xornada de folga indefinida dos profesionais do Sergas e convocada pola Confederación Estatal de Sindicatos Médicos en Galicia que denuncian o deterioro das condicións laborais dos traballadores na última década a situación que repercute tamén na atención aos pacientes. Precisamente esta mañá o Consellero de Sanidade rechazou negociar de maneira exclusiva con esta plataforma, mentre se aposta por un diálogo conxunto co restos de sindicatos da mesa sectorial, formada pola CIGA, Comisión Sobreiras, UCT, Central Sindical Independente de Funcionarios e o Sindicato de Enfermerías. Non respetamos, por suposto, a todas as organizacións sindicais, eh, teñan un mayor o maior ou menor representación, e, de feito, temos reunido con esta organización sindical eh, oito veces, tres, no, nos último, no último mes. Non? non nos importou o número de representantes e delegados que ten, porque, como digo, estamos dispostos a escuitar a todos os que teñan que, algo a que decir neste, neste sector. O que non podemos admitir é negociar de xeito exclusivo con esta organización e non co resto dos integrantes da, da mesa sectorial co que tuvemos a cabo ese debate. Por suposto, e ofrecemos a participar eh, neses, neses documentos de acordo, en esas conversas de acordo. O acordo asignado 31 de marzo compromete en negociación sem mesa sectorial determinados aspectos no segundo trimestre, se, no segundo semestre. E o fai así, efectivamente, porque hai unhas eleccións sindicais, o vindeiro 11 de maio, e parece unhos a todos oportuno eh, sentarnos a negociar e discutir esas melloras que salgan elexidos dese, dese proceso electoral explicou o conselleiro que moitas das peticións da Confederación Estatal de Sindicatos Médicos en Galicia xa estaban incluídas nos acordos a negociación da mellora das condicións laborais e retributivas do persoal residente en formación, negociar unha adaptación das retribucións do persoal de primaria que teñan en conta os pacientes que teñen no seu cupo, cambiar, polo tanto, o modelo de retribución, pasar a tis ou a consideración dos días 24 de decembro e 31 de decembro como días de especial significación a nivel retributivo naquelas categorías que non o teñen a día de hoxe. Eses temas xa foron postos en riba da mesa polas asociacións sindicais que actualmente están na mesa sectorial e os ergas a tratalas con elas, como digo, neste mesmo ano. No mesmo seito que acordamos cos colexios oficiais de médicos que a partir de suño negociaríamos tamén a reforma do complemento específico despois de ter reformado na primeira parte do ano o concepto da compatibilidade. Eh, faremos unha mesa específica para tratar o o modelo que queremos, esa negociación tamén se vai levar a cabo, a, se vai levar á mesa sindical e a este sindicato convocante de folga e ofrecimos...